para os que habitan no escuro país da morte. Fálame, dende a morte, por se podo entender a súa cruel inocencia, a que abate, a que fire, a que separa e abre fendas, a que me deixa inerte a beira dun asombro que vai medrando nun monólogo eterno, imperceptiblemente repetido. Quixera demorar no noso encontro, preto do mar de Vigo, onde morábamos, collidos polo van a contraluz do día. Nos primeiros paseos nas mañáns luminosas de Castrelos. Pero dime tamén, se escoitas as fugaces alaúdas e as pregarias, se a existencia inclemente puxe un lenzo nos ollos, se a luz non atravesa a materia do pranto, se nos deixa tal nave que deriva no centro en sombras do misterio.